Manu, este é o teu Manu. A xente non quere mirar. Manu vai colocar o balón. Este é o especialista de lanzamento de balón do Lugo. Manu colocando o balón. Dale calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. Aulés intenta poñer o nervioso. Venga, Manu. Dalle Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dalle Manu. Dalle carreira. Aí vai, Manu. Manu, Manu, gol, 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 gol. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure. Tío, xa non 7-3, ahora que empezou, joder. Estamos en directo, Vieito. Estamos en Pues antena. boas, que tal? Moi boa, En xente. antenísima, en riguroso directo. Un día máis. Sí, señor. Que tal, Vieito? Como te atopas hoxe? Pois moi ben, a verdad. Moi contento, feliz de estar aquí porque ao final estamos chegando a unha parte da temporada que nos engancha, que nos encanta tamén. Sí que nos Non, engancha. porque ao Sí, final señor. efectivamente, empezaron esta semana as segundas fases, tanto en segunda B como en terceira. E bueno, o máis bonito da liga, non? Sí, señor. E nada, estamos... hoxe faremos o de sempre, basicamente, non? Repasar terceira, dar un pouco a chapa, segunda B, preferente, entrar a Mou... Hai algunha novidade? Sí, é verdade. Pouca cousa. A verdade é que non somos uns tíos tampouco moito ni moi ingeniosos ni de moitos cambios, entonces pois seguiremos Bueno. así hasta que hasta que se nos ocurra algo novo. Traio algún xogo traio, Eu que sei, Eu tamén traio algún xogo, para pero xogar bueno. ca xente. Que, por certo, cantos estamos? 4? 8? Non sei, da igual. Sete vexo eu. Podedes dicir xa no chat que Sí, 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 aí estades. está, pasamos lista. Que ide poñendo aí Eso é, polo chat, eso é, que a noso eso que é. nos gusta é ver o chat. Bueno, comentamos antes de nada que temos unha enquisa aberta en Twitter, como sempre. A pregunta é dura esta semana, porque preguntamos se salvará o Lugo. O Lugo... ben mal, Está, a verdade é que se meteu, bueno, xa todos o sabemos, leva 11 xornadas sin ganar, creo que fixo 6 derrotas e 5 empates, se non me equivoco, se sacou 5 puntos de 33. E bueno, ao final, pois, meteuse en problemazos. Ahora canto está do descenso? Cabo, a 2 puntos, pode ser? creo que sí, a 2. É mal, a no de Vila García non está funcionando. O gran Luis César. Non lle saiu ben o cambio a nafta. Complicado. No, para nada. Un cambio que, bueno, para min e para moitísima xente, pois foi un pouco precipitado, seguramente, non? O Lugo, pois estaba ben, hasta fixéramos nós o vídeo aquel, acordas este cabo, de preguntándonos se era o mellor Lugo da historia, e ao final, como pasa casi sempre, levamos nos morros e bueno. Mira, pregúntanos... Fomos gafes. Sí, señor, é que fomos a decir que era o mellor Lugo da historia e cagámola. Xusto dicimos, plas, empezou a perder todo. Creo que non gañou un partido dende que fixemos o vídeo, Bueno, empeza a falar a xente... Digo, leva 11. Perdón, sí, empeza a falar a xente polo chat. Están os de Fica coa bola, está David César, un clásico, Carlos Martínez, saúdos dende Ribadumia, como non, está Estevitan López, Miguel Touceda, pregúntanos se vimos o partido. O do Madrid? Se vimos a ficticios. Eso, boa pregunta, que partido? Sí, eu vin a primeira parte. Partido do Madrid? Eu vin a primeira parte, non sei ti, Vieito. Eu non, Bueno, o Liverpool... Eu non o vin, eu escoitei a primeira parte pola radio. O Liverpool parecía un equipo de preferente, sen faltar a ningún de preferente, pero parecían os Xallas, os Xallas de Ámsterdam. Bueno, o Liverpool o que pasa é que acusou moitísimo a estos niveles ter esas baixas en defensa, que ao final... Sí. Pero bueno, e despois noutro partido estaba aí o City, que gañou, non? 2-1. Bueno. Sí, gañou 2-1, sí, señor. Imos o que realmente importa, que te parece? Eso. Imos co fútbol que máis nos gusta a nós. Aí está. Pois, por onde queres empezar? Segunda B ou terceira? Decides ti, Vieito. Pois eu diría de empezar por terceira, non? Sempre pois veña, temos un pouco máis de contacto coa terceira.
Que por certo non temos... Aparte está Sí, interesantísima. non temos todos os resumes porque, bueno, non temos. O En Xogo, a Televisión de Galicia, só cubriu un par de partidos, os da fase de ascenso, sobre todo, despois repasaremos clasificacións. Bueno, estamos vendo o partido do Bergantiños, que fixo unha remontada espectacular, resaltámosla no Twitter porque foi increíble a remontada que fixo, Espectacular, espectacular. E ademais, bueno, pois dá un paso de auténtico xigante para cadar objetivo, non? A verdade é que o Bergantiños, bueno, xa tiña bastante feito. Estaba en boa disposición para logar o ascenso directo e parece que a cousa sigue ben. Sí. Buah, é que foi increíble, porque claro, iban 0-2 A parte Londres, Sí. Bueno, a ver, chegados a estas alturas, todos son equipos complicados, evidentemente, pero bueno, o Londres acabou moi ben a Liga, era unha boa pedra de toque. Sí. Meteu un golazo Llavé, despois eso, remontada do in extremis do Bergantiños, que fixo un partidazo Cano que está de 12, o bo de Jorge Cano. Bueno, home, a mí me gusta Jorge Cano. Sí, señor. Sí. A mí tamén, parece moi bo xogador. Por certo, falando de Llavé, acordaste que non nos metimos no 11 de veteranos? Xa, pero había que escoller. Que pensará a xente? Había que escoller, había moitísimo nivel. Sí. Que pensará a xente que nos está vendo de non meter a Llavé no 11 de veteranos, no vídeo que fixemos? Eu digo, a ver, metimos a Rubén Durán, metimos a Javichu, que eran as súas posicións, e tamén son dos xogadores espectaculares que, por certo, que partido de Javicho contra o Silva. Ollo Javicho que debe andar, está por aí o meu mellor gol. Saludounos aí. Debe andar. E ten unha canle de YouTube tamén, Javicho. Fai entrevistas moi interesantes a xogadores tamén así do fútbol modesto. Hai moita xente hoxe polo chat, estáme gustando. Hai moita xente, sí. Nótase que está bonita Que hoxe é día de Champions, tanto terceira como segunda vez. Bueno, estamos vendo nas imaxes como celebrou o Bergantiños a vitoria nos últimos minutos, meteu Cano o 2-3, o 3-2, perdón. Que opinades da superfichaxe de David Pereiro pola SD Opino? Non lle apunta, pero é bo rapaz. Pregúntanos no chat, Janito. Janito, por se non sabes quen é, Vieito, bueno, é o protagonista. Sei quen é. O protagonista do último vídeo, que por certo tivo boa acollida o vídeo, pero sei quen é. Que opinas das súas declaracións? Un vídeo que fomos ao Pino a vivir o debut do Pino en preferente. Ao final foi un partido histórico, pasámoslo moi ben, entrevistamos por ali a xente. Ao final o Pino non puido rascar nada, perdeu 0-3 co Xallas, pero bueno, a verdade é unha experiencia moi bonita. Pasámoslo moi ben. E aparte, bueno, tivo bastante boa acollida. Que sí que seguiremos visitando campos e facendo reportaxes deste estilo, que aparte a nós tamén nos gusta. Sí. Dinos aquí, Alexander Arnold fica coa bola. Alexander Arnold non é mellor que Sergio Carreira. De Sergio Carreira imos falar despois porque, cuidado, que partido se casca. É que boísimo Sergio Carreira. Son distintos. Alexander Arnold e Sergio Carreira son distintos. Sí. Eu diría que son distintos. Pero sí, evidentemente Carreira é un gran xogador, é un xogador que ten o futuro, eu creo que vai ter moito futuro. Sí, o lateral dereito do Celta ten nome e apelidos, Vieito. Estamos vendo o gol de Dani Vidal. Sempre saen laterales dereitos vos da canteira Cabo. Sí. Desde Johnny, Michel Salgado, falando de canteiras, Vieito, ollo o Polvorín, porque está que se sale, gañoulle ao Arousa na Cheda, e cuidado co Polvorín. Vieito. Sí. Eu creo que é un dos equipos que mellor acabou a Liga, posiblemente. O sea, un nivel de forma estratosférico. Eu xunto co Bergantiños poñería nos dous equipos que mellor forma están agora mesmo, non? O Arenteiro é unha cousa máis, o Arenteiro é un equipo así como máis regular, non? Que sempre vai ganando, vai sacando os partidos, pero o nivel de forma e de xogo que está mostrando Polvorín desde fai 2 ou 3 meses. Non sei as posibilidades que ten de chegar... Mira, está aquí tamén no chat. Non sei as posibilidades que ten de ascender, realmente. Pillar o Arenteiro e Bergantiños está moi complicado, pero despois, cuidado, Está complicado, pero tampouco tanto. Está a 5 puntos. Ten o Arenteiro 30, o Polvorín 40. Pode pasar. É complicado, pero pode pasar. Ao final hai un enfrontamento entre eles tamén. E tamén dous. Sí, golpe sobre a mesa do Arenteiro no Manolo Candoce, onde lle gañaron 0-1 aos Somozas. Superioridade do grupo sur, Vieito, como ves ti? No.
No. Eu creo que non. Eu creo que Dúas non. vitorias do norte, unha do sur. De feito, pero bueno. falouse moito, este ano falouse moito de que era superior o grupo norte. O grupo sur estaba moitísimo máis igualado. Había na última xornada 8 equipos que podían 6 ou 7 ou 8 equipos ou así que se estaban xogando salvarse ou non. Sí. Que mira, por exemplo, vemos un equipo como o Choco que acabou a última xornada sufrindo Perdín, e viejo. ao final foi a ganar a... Dime. Escoitas, que pasou? Sí, nada, que se parouse, tío, pero non pasa nada, xa está. Nada, decía que ao final temos o exemplo do Choco, non? Que é un equipo que pasou no fatal para salvarse, non? Estivo a piques de descender hasta de xogar o playoff de descenso esta última xornada e foi a ganar a Coruña. E ao final, pois, é un candidato máis, non? Equipos moi fortes que se estuveron xogando descenso hasta o final, sobre todo no Grupo Sur. Tes toda a razón. Que che iba a dicir? Parei o vídeo xusto no momento que me gusta moito porque está Antonio, non sei se viches o resume, que está Antonio facendo unha voltereta, tío. E parei no xusto aí porque mira, é que fai moita hora de porque parece que vai palmar, tío. Para ter 30, cantos anos ten? 38. Sí. Fago eu eso e desnuco. 30 moitos. Eu desnuco, non a sei. Está feito un chaval, home. Antonio está feito un chaval, joder. Eu non sei a xente no chat se dá feito isto, pero cuidado, mirade, paca. E aí, celebrando, sí, señor. Despois, bueno, empezou gañando o Silva e despois o Estradense remontou. Goles de Juanín, Javicho, non me acordo quen meteu o último, pero bueno. Mira o gol de Javicho que bo. Amago, Sí, señor. O Estradense tamén olliño, A vieitoneta, como diría algún seguidor noso, a vieitoneta. O Estradense é un equipo moi perigoso aparte. Un equipo que a min gustame moito porque xoga moi ben, manexa moi ben o tema das transicións, sobre todo. Ofensivamente, sí, Sí que é certo que polo menos a sensación que me deu a min uns partidos que lle vin este ano, que tampouco foron moitísimos, que nas segundas partes igual... Pois mira, outro día foron a remontar na segunda metade. Como que baixe un pouquiño. Bueno, pois xa vos digo, non temos máis resumos. Este era o último que tiñamos. Vimos cas clasificacións, porque, bueno, o enxogo, pois nós dependemos do enxogo, vieito. É así, non temos medios, tío. A verdade é que sí. E nada, dentro de pouco xa iremos nós por aí a gravar partidos. A gravar todos os partidos, sí. E a vender eles os dereitos. Claro. Eso é. Pois mira, escoita. Dime. Por que fica coa bola non chegou a fibra óptica a estrada? Véseme mal ou algo? Escoitase mal. Non, parouse chantes un segundinho. Cabe dicir que non estou na estrada. Estás en Vigo. En Vigo sí que chegou a fibra óptica. Ou non? En Vigo vai como un tiro este. Sí, vai ben, eu vexo ben. Hoxe vai ben. Conexión excelente. Pon aquí, tío. Pregunta... Por certo, pregunta chapante por inante se vemos o Estradense como un candidato ao ascenso. Evidentemente, os equipos que están nese grupo, pois... Está o Vilalbés, que parece que xa ten un pé e medio na seguinte fase, pero bueno, despois vais a meter un segundo, pode ser o Estradense perfectamente. Sí. Despois é complicado ascender, pero bueno, meterse na última, nesta terceira fase, pode ser perfectamente. Sí, señor. Imos repasar as clasificacións. Que crees, Cabo? Eu opino como a ti porque penso que o Estradense é un equipo moi perigoso e podría meterse, porque non, neses dous primeiros postos que darían acceso a esas fases eliminatorias ou como lle queras chamar para ese último posto de ascenso. Imos que as clasificacións. Con que xogador te quedas ti este ano do Estradense? Do Estradense? Un xogador que te chamara a atención máis co resto. Pois mira. Sí, do Estradense. A ver, a min gustoume moito Javicho. Javicho encantoume, Brais Calvo encantoume, e despois, non sei, ti que dis? Juanín moi bo atacante. A min gustame Juanín. Por Rúa, bueno. Juanín anda ben. Anda ben, Juanín. A mí gustame moito tamén este ano os dos centrais, está moi ben. Sí. Carván e Martín, que xa os que xogan normalmente. Claro. Brais Vidal, a mí é un xogador que me encanta, pero fetiche de porque aparte é un Vieito. tío que non se... Sí, é que é un xogador que me parece que non se nota moito. Iso que este ano non é das súas mellores temporadas, a verdade. Brais Calvo, recital de tempada, E Javicho, que o Estradense... Brais Calvo, sí. Moi boa tempada. En resumen, ao final... Pero tamén era o que dicíamos outro día, que se o Estradense, en vez de meterse nese grupo de intentar buscar o ascenso, tense que meter co Arzúa, imagínate, por loitar pola permanencia, xa é unha tempada mala, por un partido, sabes? Eso non sei ata que punto. Bueno, imos que as clasificacións.
Dime, Non digo que sexa unha tempada non digo que fora unha tempada mala, pero sí que é certo que o pasaría mal, seguro. Sí, Segurísimo. sí, eso E que ao sí. final é o que che dicía antes do Choco tamén, que ao final esta tempada é que é moi eso é un pouco hasta injusta porque te metes, perdes os partidos Sí, ao final, sí, caes sí. aí abaixo e pode pasar de todo. Así o fútbol, vieito. Imos que as clasificacións. Vemos as Nin que clasificacións. temos que deixar de usar as da preferente, é certo. Podíamos usar a ver as de Futgal, pero é máis cómodo, sí, Sí, verdad. sí, Pero sinto sí, moito. sí que é certo Eu fago a que captura, as de la tío. preferente non son Non son de fiar, eso está claro. as Pero de la bueno, preferente non son máis ou menos, tampouco... definitivas moitas veces. A ver, Arenteiro, Bergantiños primeiros, bastante sobraos o Polvorín, ollo, a 6 puntos. Non o descartemos desa loita, e despois, bueno, eso, vemos os resultados, son os resumos que vimos, pasamos a bueno, non se xogou o Racing Vilalbés Rápido de Bouzas por COVID no Rápido de Bouzas. Silva, bueno, os partidos de Silva que xa vimos, o Fabril 1-2 perdeu contra o Choco. Non sei. O Estradense está aí, empatado co Choco. Sí, un partido que a min que me sorprendeume, a verdade, o resultado. Pero bueno, ao final o Choco acabou a Liga, eso que dicía antes, pasando realmente mal co Pontellas, me parece que foi, non? Na última xornada. Por certo, unha cousiña, vieito. Que é certo, que sempre se nos esquece, o Arenteiro ten 2 puntos menos, é dicir, o Polvorín está a 5 puntos do Arenteiro, porque danlle 2 puntos máis, apuntan polo chat. Claro. Vale. Sí, foi, se non sei. Bueno, Sí. E co de la preferente hai que cambiar hai que sacar as clasificacións de Futgal, que é onde aparece realmente. Bueno, sí, a verdad. Sí, pero aquí é cómodo tamén. Iremoslo mirando mellorando, eso. sí, señor. Claro, ten 50 o Arenteiro. Sí. Bueno, xa para rematar ca terceira, non vimos ningún partido destes que estarían moi interesantes. O Viveiro gañoulle 1-0 a Batios cun gol de Arturo, se non me equivoco. O Estudiantil suspendeuse contra o de Ourense. Sí. Creo que hubo COVID, non? No Estudiantil, que pena. Sí. O Arzúa gañou 1-0 con gol de Ibalotelli. Paiosaco 0-0 contra o Barco, cuidado. O que se ve aquí, o que se ve agora aquí é que todos os equipos van con todos os partidos van ser complicadísimos. Sí. Máis que na primeira fase Sí. aínda. Xa ves o Pontellas, ves o Paiosaco, o sea, os equipos agora van competir. Todos Van os competir partidos. todos e vai ser Todos. durísimo. Sí, señor. Durísimo. Fisterra E gañoulle... despois pasa outra cousa Perdón. tamén. Sí, dalle, que te piso. Pasa outra cousa tamén que me parece a min que pode cambiar un pouco con respecto a esta final de competición, que parece que os casos de COVID están empezando a subir. Parece que Porque sí. xa esta xornada se suspenderon o Vilalbés partido de 2 partidos, o Vilalbés máis o Estudiantil, agora esta xornada xa dixeron que tamén hai un par deles, bueno, a ver en que acaba a cousa. Cando che poñen a vaciña, vieito? Dentro de pouco. A min xa te chamaron. poñerámosla pronto porque son maior. Claro. Vou maior. Non te chamaron cos de 75. Ese foi- Cos de 75. No, chámame cos siguientes, que eu ainda non me xubilei. Pois, ese foi como un tweet que vin antes que me molou, que dixeron, decía un tipo, bueno, pois se hai que poñer vacina, pois Pfizer, Sí. Pfizer, que boa, píllalo. Sí. Costoume, pero No, bueno, pillei. Bueno, pero Creo bueno. que pillei. Sí, xa non te que che costar un pouco, xa non principio sí. te... A ver, escrito queda mellor. É que contaron unha anécdota que hoxe foi meu pai a vacinarse e saía un home e preguntaronlle que tal? E o home saía todo ciclado e dixo xa levo o demo no corpo. En plan, despois de poñerlle a vacina. Bueno, Sí, cousas que pasan. Bueno, Cousas Fisterra. que pasan. O Fisterra gañou cun doblete de Adrián Macai, a víbora da Paixón Costa do da deporte. Morte. Gañou 2-1 a Ourense de Rubén Domínguez. Xogadorazo. Adrián Macai, e despois... Sí, e mira, Sí. outro caso máis, o do Ourense Club de Fútbol, que parecía que era un equipo feito para ascender, e mira nos problemas que se está metendo, Sí, cabo. sí, Que se sí. está metendo nos problemas. Pero eu confío no equipo. Fastidiado. É que teñen un dianteiro moi boti. O sea, non é só polo dianteiro, pero é que Borja Domingo, abusa, que é No, xogador. si teñen moi bo, Sí. realmente teñen moi bo equipo, pero que ao final é o que falamos. Ti agora vas xogar por aí a campos, aparte os campos agora que empezan a meter a xente, cuidado, ir ao Aerosolis con xente no campo non é fácil rascar ali. E xa para finalizar, as Pontes 1, Ribadumia 2. Moi ben o equipo de Luis Carro, gañando no Poboado.
Moi ben, e saindo Da zona vermella. Da zona vermella, sí señor. Ponse cuarto así, con 29 puntiños, nunha situación boa. Con Moi 2 ben. gols do Hugo Soto, non? Se non me equivoco. Pois pode ser, non o sei, Non o... Sí. Pode ser, Creo que pode sí. ser, sí. Moi bon xogador. Bueno. Di. Queres pasar a segunda B? Nada de eso. Un xogador tamén un pouco fetiche de non vale furar. Ti que mote lle poñerías a A Hugo Soto. Sí. Deixame pensar. Que lle poñerías ti? Eu? Non É sei. así... Non sei, hai que pensalo. Preguntamos É a ver. bastante alto, verdad? A ver, No preguntamos chat. O de Ribadumia. Sí, é así un fortachón. Carlos A ver, que mote lle poñeríades vos? Puxo antes, A sabes Hugo que Soto. acordaste que a semana pasada Carlos, o de Ribadumia, puxo polo chat que creía que había que facer unha reconfiguración completa do equipo. Acordaste? Do Ribadumia. E dixo antes que arrepentíase un pouco, que dixo unha reconstrucción completa mellor que enteime, pero bueno, sí, ao mellor unha reconstrucción. Eu deixaba a Fran Fandiño e tal. O Ribadumia evidentemente non ten un equipo nin un presuposto de outros clubes da categoría, pero o Ribadumia é un equipo bo. Rillador. É un equipo que ten equipo para salvarse sin duda. É moi bo adestrador tamén. Sí. Xa non o decimos porque sexa amigo, porque viñera aquí a non vale furar e tiñamos boa relación con el, pero Sí. pero sí que é bo entrenador, a verdad. Bueno, pois eso, deixamos aí no chat que poñades un alcume para Hugo Soto. Ahora pasamos a segunda B. Eso. Veña, pois imos cos resumos Vamos que que segunda recorteinos un pouquiño, puxen o máis interesante. O Celta B caeu por un 3 e empezou perdendo moi pronto, con gol de Salazar, que é un xogadorazo. Sí. É un xogadorazo, de feito fichei no Futmundo, puxen 2 millóns por el o día que debutou co Valladolid, pero caguei. Non te saliu, porque non xogou máis. Claro. Pero é un xogador bastante top, Sí, pois mira. Despois non é só eso. Despois ten outros, ten moi bo equipo. Moi bons xogadores. Despois creo que meteu un tal... Mira, Sergio Carreira, que se vos fijades no resumo, Sergio Carreira está subindo a banda todo o partido. É unha auténtica tolemia, tío. Todo o partido. O que pasa é que despois tamén en Vigo se culpou un pouquiño a Onésimo, non? Porque unha máis de especialone. Non sei, moitas rotacións. Deixar a Gabri Veiga no banquillo. Por exemplo, de poñer a Josipovic solo en punta. Sí, Gabri Veiga, Miguel Rodríguez, meter a Bruninho, que leva arrastrándose bastante tempo. Sí, Lauti, porque non xoga Lauti. Bueno, nada de eso. Mira este golazo, tío. O golazo do Valladolid encantoume como xogou o Valladolid. B. E máis, diuche unha cousa tamén, Cabo. Eu penso que perdendo este partido o Celta non o ten imposible, pero casi. O sea, era un partido que había que gañar. Sí. Agora, veste aí a 3 ou 4 puntos da clasificación, fica moi curta, complicado. Xogou moi ben Sony, tío. Gustoume Sony. Mira, Onésimo, cuidado, é un... A ver, no, o sea, como lle poderías a Onésimo, aparte de especialone? É que a mí parece un patronazo, tío. O patrón Onésimo. É que dá sensación que vais a ir cunha copa de viño, unha cunca de viño así por Santiago, sabes? Non sei. Sintrón Onésimo. Bueno, pois eso. Vimos o partido do Celta B, estamos xa con Numancia. Con Numancia Compostela. Barrilete cósmico. É como... Ten un aire Maradona, Onésimo. Home, claro. E aparte o tío xogando parecías un pouco tamén a Maradona. Sí. Eu non o vin, non tiven esa sorte. Bueno. Eu tampouco, eu vi en vídeos. Chegaba o Numancia, un equipo top, a San Lázaro e non puido facer máis o Compos. Empezou perdendo 0-2, ao final meteu un gol Soto, pero non serviu para lograr un puntiño, ao menos. Eu confeso que lle vexo un pouco, sobre todo con estes equipos, tía, a falta dun dianteiro, a falta dun Óscar Primo, por exemplo, sabes? Un tío que fixe un pouco aí a defensa, que se mete en área, porque ao final está Brais, pero Brais é outro tipo. Brais acabou xogando de lateral dereito. Non é un xogador tan fixe. Quedei alucinando. Brais é un home que vale para todo. Sí. Bueno, Brais é un xogador diferencial totalmente. Estamos vendo agora o D porque tiña un partido contra... Caudal, non? Era o Caudal? Marino de Luanco. Marino de Luanco. Marino de Luanco. Vale, con un penalti sobre Lara resolveu o encontro, porque o Marino de Luanco tivo ocasións, que xogou ben o porteiro do Lucho. Sí,
Sí, E marcou Mico, bueno, o noso o Mico. Depor, que bueno, eu creo... Sí, eu penso que vence, pero non convence tampouco, non? Ao final, Saiuche un pareado. está nunha posición privilexiada e demais, pero... Sí, bueno, é un pareado Sí, saeche natural. mitiquísimo. Saeche Non natural. inventei eu. Non me Onésimo dá cabeza pa regateaba tanto. hasta su Pero sombra, sí, un ao final- espectáculo. Ostra, pois sí que tiña que ser bon Onésimo, entón, ou que? Eu non o sabía, eu pensei... Xoga de extremo, eu vin vídeos, sí, a partidos vellos. Vale, Sí. vale. Eu tiña pinta de ser un central así tosco, máis que un extremiño. Estaba fino, Onésimo, era un tipo fino. Ah. De extremo, zurdo, no Cádiz, no Barça, Ujú. no Valladolid, por aí. Pasamos, Bueno, pois... estamos co Racing Pode por agora. eso. Estamos co Coruxo agora xa, non? No, co Racing de Ferrol, que Co Racing, cuidado. eso, perdón. Cuidado porque O Ra- xogou moi ben o Racing, tivo Racing- moitas ocasións, o Racing moi ben. moitísimas. Bueno, sí, a ver, eu creo que tampouco... Non sei, tampouco é que asoballara en xogo, pero bueno, ao final gana, saca o partido, que é non vin o importante. partido, vin o resumo, ocasións de todas as cores, Vito. A ver, ao final, non sei, penso eu, Sí, e despois tamén despois tamén está moi ben David, que Sí, a verdade é que ao principio non confiaba moito del, porque sempre foi un tío crítico con el, pero está acabando moi ben a liga, marcando moitos goles. E bueno, a verdade é que se está notando, está sendo un xogador diferencial Sí. para a categoría, moi ben. Sí. Chapó, David Mira, os Rodríguez. nosos followers empezan a collerlle o Rito, gustillo, Rinco. o gustillo a poñer alcumes aos xogadores e apunta Irea GT, Piscinas SL Lara, tío. A ver, non sei. No, SL Ara, xoga aí con Moito ese... mellor, sí señor. Yes. Por Yes, certo, yes. estamos vendo Pontevedra, Moi que bo, golazo moi bo. da Mía Sabater que meteu un doblete para darlle a vitória ao Sí. Pontevedra. Que tamén estivo ben Sí. o Ponte, Sí, pero sí, bueno, sí. ao final foi un resultado pouco abultado. Anularon o gol a Charles. Pobre Charles, sálelle todo Sí, mal ao é pobre verdad. Charles, vieito. Bueno, pero importante ir gañando tamén, non? Sí, sí, sí. Bueno, ao final é unha pena, tío, que estén aí, porque o Damián Sabater, este chaval estaba, xogou en primeira, creo que non, pero xogou a xogar en segunda con Mallorca, me parece, non? Pode ser. Xogou en segunda división, xogou en É que segunda división. A ver, o Pontevedra tiña un equipo Mallorca, para estar non moi sei se arriba, non- igual que o Racing, entón agora están xogando contra o grupo de bueno, o grupo de Castela e León e por aí, non? Pois é un grupo teóricamente inferior. Entón notas esa superioridade, verdade? Dá má sensación, Sí, pero bueno, eu que sei, falase moito tamén de que en Asturias, por exemplo, que o grupo é floxo, pero por exemplo, vai o Sporting B Sí. a Coruxo, que é un Mira, campo estámolo vendo, complicadísimo, o estámolo Sporting B vendo. con un equipo de... Sí, Sí. o Sporting B é un equipo de chavales, aparte, que o Sporting, Por o certo, primeiro equipo, ten que subir a moita xente. Aquí temos Ten que subir a moita xente. si temos que mencionar unha cousa, é que calounos a boquiña o bo de Silva, Acordaste no vídeo do tier maker que metimos en cativeiro, abaixo de todo, pois fixo unha xogada, mira, aquí está. Tira o defensa e deixa atrás para que chegue, creo que Esteban, e meta un goliño que lle deu un punto ao Coruxo, nin tan mal. Espectacular. Sí, e xa no último partido fixo un bo Silva. partido, no anterior contra o Celta, creo que foi. É bo dianteiro Silva. Ala. Fóiseche, outra vez. Bueno, pois sí. Estás aí? Sí. Fóiseche outra vez, Non sei se escoitou nada, pero bueno, non pasa nada, que está indo fluido isto. Estamos 32 persoas simultáneas. Non se escoita. Ahora sí, maravilloso. Non se escoita. Sí, maravilla, ahora maravilla. Ves? Pero bueno, estabas falando ben de... Non se me foi nada, ni nada. Bueno, estabas falando ben de Silva, imagino que era eso, basicamente. Xa acabaron os resumos, imos cas clasificacións, que levamos media oriña, veña. Clasificacións. Pois vemos que xusto falo, mira, no grupo de ascenso van 3 equipos do grupo de Castela e León primeiros. Burgos, Cultural Leonesa e Valladolid. Despois Zamora, Unionistas e Celta B. Celta B último. Sí, bueno, o Burgos, a ver, o de último é anecdótico tamén, ao Sí, final bueno. están moi poucos Sí, puntos sí, do segundo ao exacto. sexto, pero sí que é certo que, bueno, que dicía antes, perder o primeiro partido, e despois está o Burgos, que o Burgos xa está... O Burgos ten o... Ten Se o non feito, feito, dis. prácticamente feito. Non sei que equipo ten o Burgos, a verdade. Home, ten pero- 40 puntos, Sí. non sei, a verdade, pero bueno, ha de ter xogadores importantes, xogadores de moitos anos no fútbol profesional, seguramente. Bueno, no grupo de que vai loitar por meterse na primeira ref, que nunca me sale o nome, ref, da igual. Bueno, Deportivo Sí. primeiro,
Racing segundo. O Numancia vai pelexar con eles seguro por eses dous primeiros postos. 100%. Vai ser eu penso que a pelexa vai estar aí. Mira que quero o Compos, pero penso que vai estar aí a pelexa. Sí. A ver, eu creo que sí, non? Que son eses tres equipos que están aí un poquinho máis destacados. Bueno, eu tamén, o Depor tamén penso que, home, há un pouco que faga, sobre todo en Riazor, que o ten tamén bastante de cara, a verdade. Hai un partido, creo que é a semana que ven, Numancia Racing de Ferrol, pode ser? Pois aí píllasme, non estou seguro. Sinto. Valo comprobar. Bueno, mentras que comprobas, vouche preguntar unha cousa que están aquí dicindo no chat. A que peluquería vas, Vieito? Pois a ningunha, a verdade. Pelaste ti na casa? É certo, sí, efectivamente, levo sin ir a unha peluquería desde que tiña 14 anos. Foi, mira, te conto a anécdota, que parte é simpática. A ver. Sí, de verdad, mira. A última vez, é totalmente verídico isto, A última vez que foi unha peluquería foi xusto o día antes da excursión de cuarto de ESO, esta mítica que vas ali a ver si ligas a estas cousas. Se ligas, fixeronme tal chapazo, fixeronme tal chapazo na cabeza que dixen nunca máis. Joder, pero nunca máis vou gastar 10 euros nunha peluquería. Cambias de peluquero e punto. Eu sou un tío así, cabo, radical. Pero entón que faz? Tipo radical. Bueno, máis que agora tampouco hai moito que cortar. Pillas a maquinilla. Sí. Sí, ahora sí. Si non, a veces tamén lle dou así cantixeiro un pouco. Interesante. Eu son un artista. Moi ben. Xoga contra o Numancia, entón. Para a semana, efectivamente, o día 11, que é o domingo, non? Ás 12 da mañán. Partidazo. O Numancia Racing. Sí, señor. E dai, dese partido, eu creo que se van... Que se pode aclarar todo un pouquiño, Sí, señor. Porque como gaño Racing, o Numancia metes nun problema. Sí. Pero vai ser complicado. Ollo, apunta Xoel Laya, falando do Burgos antes. O Burgos ten a Saúl Berjón. Ostras, bo xogador. Para segunda vez, cuidado. Eu recordo en primeira facendo moi ben co Eibar. Ten un bar... Teñen os pais un bar ali que se come fantástico, Gago. Fantástico. Ali en Oviedo, creo que é de Oviedo, Sí, señor. Sí, debe ser. Bueno, e pasamos xa a última das clasificacións, o grupo de descenso pola permanencia. Real Oviedo, Pontevedra, o Pontevedra non debería sufrir, Coruxo, Lealtad, Salamanca, Real Sporting B, Covadonga e Guijuelo. A ver se salvan os dous, o Pontevedra e o Coruxo. Pouco máis, non? É complicado, pero bueno, a ver se hai sorte, porque ao final, non sei, os equipos apretan moito, hai bons equipos tamén, porque ao final está o Filial do Oviedo, que é bo equipo, o Salamanca, que é bo equipo, e mesmo o que te dicía antes, o Sporting de Gijón, ou mismo Covadonga, non? Sí. Bueno, xa foise. O Covadonga parecía que iba a ir de paseo a Pasarón, pero xa se veu. Sí. Que te iba a decir? Mira, apuntan el chiringuito del Dep, porque non sei de que equipo será, pero apuntan que vai ser moi importante o partido do Numancia contra o Racing, precisamente para o Depor. Porque imagínate que gana o Depor en Langreo. Que ollo. Empatan Numancia Racing. Eso para o Depor sería espectacular. Sí, pero bueno, é moi tamén o campo do Langreo é un campo complicado, Sí. É que iso é outra, que os partidos fora van ser, eu creo que van ser nestas fases complicadas. Aparte eso, que dicía antes, ahora que pode entrar xente no campo, Sí. Pode haber campos moi fastidiados. E bueno, xa finalizando, dígoche unha cousa que che di David César, que di que un martes te rapas en directo. Todo se andará, sí ou non? Correcto. Todo se andará. Todo se andará. Pode pasar. Pero bueno, eso... Pode pasar. Terá que ser cando cheguemos aos directos. Mira, ahora estamos en 27, chegamos a 32 por aí en algún momento. Cando estemos 29 en 75, agora, 75 persoas. No, 75 non, cando cheguemos a 100, a 3 cifras. Ostras, pero ti moito pides, Rapame en directo cando cheguemos a 3 cifras. Pois xa sabedes, rapaz. Pois Xoel, ou caro dixo? David César. David César, chama os teus amigos e empeza a buscar a xente que nos mira os directos. Claro, que entren un momentiño solo, que chegamos a 100, rapadiña. Bueno, Vieito, teño un xogo que quero que participe tamén a xente. Paréceche? Veña. De segunda B, vale. Perfecto. Quero a ver quen é o primeiro no chat que di o xogador ao que me estou referindo. Vou ir dando pistas, que é un xogo que a mí encántame, e a ver quen é o primeiro en acertalo. E ti tamén. A ver en que vale. Teño 7 pistas para un xogador e 8 para outro.
A ver en cala adiviñas. Vale, non vou mirar o chat logo, non vou mirar o chat. Non mires o chat, a ver se alguén o adiviña antes que a ti. Va, non o miro, non o Ainda miro. que vai con algo de retraso. Veña, va. Pero veña, va. Primeira Bueno, pista. É unha ventaxa que teño tamén. Primeira pista. É Sabes onde non vale furar, Aí está. Primeira pista. É un futbolista de 25 anos. Tírate unha. Josipovic. No, xogou na canteira do Levante. Complicado, Barry. No. Compartiu vestiario, pista número 3. Compartiu vestiario con Carlos López, Uxío da Pena e Bicho. A ver, por logo. Mira, Foi no Depor. di Carlos Martínez que a Hugo Ría, Soto... non sei, A Hugo Gandoi. Soto... No, Gandoi tampouco é. No, Gandoi non pode ser. Din aquí que lle poñamos a Hugo Soto o home do balón parado. Pégalle ben as faltas o rapaz. Sí. Ten razón Carlos. Bueno, cuarta pista. Pasou... Cal era a segunda pista? Que non me Xogou acordo, na xa. canteira do Levante. É que eu son un desastre para estas cousas, tío. De segunda B, non? Vale, veña, máis. Bueno, estás mira, non mires o chat. Escoítame, mira os ollos. No, non miro- Escoita, non mires miro o nada, chat. non miro Vou nada, dicir non unha miro cousa. nada, home. YGT, Pero- YGT pode ser non mires o chat. Vale, pasou polo Racing de Ferrol. No. 4. Non sei. Vale. É que eu son malísimo. Vale. para estas cousas. 5. Xoga na capital de Galicia. Peito, tío. Va, doucha sexta, queres? Non caigo. 6. Da canteira do Depor. 6. Atacante Non sei. polivalente. É no Levante. Atacante polivalente. A 6. Xoga na capital de Galicia. Será a Belenda, non? É a Belenda. A pista número 7 era Ring Ring. Era fácil. sabía. Bueno, escoita, queres que che diga con que? Xa sabía antes que esta. Mira, vouche dicir... Sabía antes que esta, porque sabía que xogaron no Levante. Claro. verdad? Vouche dicir, con Carlos López coincidiu no Galicia Mugardos, con Uxío da Pena no Cerceda e con Bicho, compañeiro actual. Vouche facer outro. Por certo, YGT adiviñou no casi a primeira, tío. Increíble. Non sei se o biches aí. Dixo Xoel Lalla, Borja Foi de Domi... pena. Se acertou casi a primeira, foi de auténtica Sí. chorra. A ver, imos por o Vale, segundo. sí. Este é máis complicado. Futbolista galego de 24 anos. Miki Villar. Non, debutou en segunda B co Fabril. É de segunda B, non? É de segunda B. Eu que sei. Non sei. Vale. Non sei. Fágoche. Gio. Non. Compartiu vestiario con Quique Fornos, Alex Bergantiños e Xusto. Mima, tío. Cantos anos dixetes? 24. 24. Mira, di aquí Non sei, eu non YGT, acerto ningún. o de Brais adiviñouno polo do Levante. Claro, eso era significativo. Xa. Sí que era significativo. Dija como Vieites, Pois estaba non entre sei, Onésimo e Bobú. A ver, douche outra. Debutou Veña, sendo un dame. xuvenil en terceira división. Pista número 4, rapaces. Sendo juvenil en terceira división. Sí. É que pode ser tantos, tío, eu que sei. Non sei. Di un, A vale. ver. A ver, é fácil, este é fácil. sei. Veña, digo outra. Non sei, pois... Mira, non Beach. Mira, non mires o Sí. chat, xa o teñen no chat. Eu non digo nada. Non miro nada, non miro Vale. nada. 5. É que eu non sei, eu son malísimo para estas Mira, ahora xa o cousas, tens, tío, é un desastre. xa o tes, mira. 5, centrocampista polivalente. Vale, digoche outra, a Xa o sexta. teño. Xa o tes, a ver. Dimas todas xa. Vale, Dimas seis. todas. A ver, dimas esta. Non sei, non sei. Mira, vouche dar a sexta. É que eu son moi mal. para Vouche estas dar a cousas. sexta e xa o vas a ver. Capitán dun filial a principios de tempada. Este ano. Sí. É que mira, o chat está sei, non petado de... Xa o saben, Non o mires. Vale, douche outra. Fillo pródigo de Vilalba. Non miro, non sei. Bueno, Villares. Vale. Diego Villares, sí É señor. que non... Moi A min ben. estas cousas non... A min non sei, encanta. Non teño paciencia, tío. A min non me apasioname este Veña, tipo a ver, de outra. shows. No, Dime outra, non dime teño outra. máis, pero podo inventala se queres. Va, veña, pois fago un. No, Fágoche unha. que son levamos 40 minutos de directo, vieito. Hai que pasar a preferente, joder. Pero é divertido, a que sí, é divertido. Eh? Que dis?
Non sei, tío, a min a verdade é que me costa moito, eu son malísimo para estas cousas. A parte costame moito relacionar unha pista con outra, sempre. Se vexo unha que vexo clara, sí, pero se non, costame relacionar. Olvídame das anteriores, un desastre. Bueno, Pero bueno, non pasa xa que a nosa xente vese que lle dá. Bueno, damos ya preferentes, pois fago eu este. Vale, veña, va, rapidiño. Pois mira, temos clasificación do grupo A. Que che parece? Sofán, que está facendo moi ben as cousas, gañou 3 partidos e perdeu un. Primeiro Sofán, Vitoria, Atlético Montañeros, Betanzos, Santirso, Atlético Arteixo e Laracha. O Atlético Arteixo e Laracha, en teoría, deberían ir arriba, pois hai os tes, abaixo de todo, de momento. Vale, pasamos a seguinte. Xa sabemos que o Boiro e o Pino non se disputou polo Covid que houve no equipo da Barraña. O Puebla empatou a uns con Noia. O grupo este, Por certo, quero contar aquí unha anécdota, tío, sinto moito. Xa dixemos máis veces, pero moi o grupo. O Puebla empatou supostamente din que foi cun medio roubo, un penalti no último minuto que marcou un xogador que xogou contra min, que se chama Marcos Mella. Xoguei contra el cando eu estaba no Arzúa e o tipo era boísimo, tío, sabes? Foi un destes xogadores que te quedas co seu nome con todo porque o tipo, daba auténtico recital, iba moi sobrado, moi sobrado. Xogaba no Santiago daquela. Sí, no Santiago, tío, xogou a parte, bueno, sempre foi dos mellores xogadores da súa xeración de Santiago, todo un clásico. Xogaba con... O ano pasado estaba no Conxo, creo. Creo que o ano pasado estaba no Puebla tamén, creo. Pero, por certo, xogaba con outro xogador que está no Xallas, que perdeu 0-1 contra o Dubra, que é Borja Gándara. O 10 do Xallas tamén estaba nese Santiago. Bueno, pois nada, a ver que tal lle vai ao Boiro tamén, mandamos ánimos ao Boiro dende aquí, non? Que se recuperen todos. Vale, pasamos ao grupo lucense, onde o Ribadeo perdeu 0-1, o Sarriana gañou 3-1, o Lemos gañou 1-0. Cuidado co Lemos, Vieito, cuidado co Lemos, o clube dos clubes máis antigos de Galiza, moi ben. E pouco máis. O Ribadeo e o Foz empezaron frouxiños. Vale. O Ribadeo está aí, o Ribadeo un pouco baixo, como era o campo? Pepe Barrera, non? Temos que ir ao Pepe Barrera. Oye, vai un pouco petado isto, vai mo bin. Pois aquí da conexión excelente, Vieito. Outro día. Vai conexión excelente, temos 36 persoas, isto vai genial, non? Vai ben. Si, venga, rápido. Pois perfecto, isto vai ben tempo. Que pasou en Ourense? Perdeu o meu Verín, Vieito, 2-1 contra o Velle. Barbadás gañou 2-1 e o Atlético Arnoia empatou a uns contra o Nogueira. Xa está, nada máis. Que queremos ver aquí? O Barbadás primeiro, pois moi ben. Non hai que darle máis voltas. Moi ben, non lle damos voltas. Aparte, se ainda acaba de empezar, Hai tempo para falar de preferente, o que diste. Despois, Porriño Industrial 2, Juvenil Areas 1, Valladares 2, Caselas 2 e Cultural Areas 1, Mondariz 1. Cultural Areas primeiro. O Porriño Industrial só con 3 puntiños, A ver. E xa para finalizar, aquí hai que falar do Pontevedra B e tamén do Cambados. Un porque está facendo moi ben que o Pontevedra e o Cambados fatal. Horrible, o Cambados. Pero bueno, xa non está Sito Miñanco, eso nótase bastante, non? Claro. O Cambados o que pasa é que, bueno, é un equipo con presuposto bastante baixo, é un equipo que hai que recordar que fai casi nada estaba en segunda regional, Como o Cire, cabo, que nos vería a vos aí, no Cire Melide en preferente, Bueno, non se descarta, ti espera uns aniños e veralo. Nah, que va. Nah, non sei, a ver, ojalá. A ver, damos de entrada a Mou. Ti que dis? Non sei, vexo. A min isto... Espera un momento. A ver. A min isto vaime... Eu te escoito petado, cabo, non sei por que non te escoito. Pois a xente parece que sí. Non sei. Vale. Bueno, sí, ahora sí, vale. Damos de entrada ao de Mourazos, ti que dis? Que está a xente no chat a tope. O premio calé, cabo? O premio é a satisfacción de gañar. Mira, querían outra. O próximo día traio máis. O próximo día traio máis de adiviñar xogador. O premio a min, é bastante premio. Eso sí que é un premiazo. O próximo día traio máis e competides entre ti e Mou. A ver quen... Sabes, así tedes que estudiar o fin de semana. É que eu non xogo máis, Eu gaño. Eu non xogo máis este xogo. Non me gusta este xogo. Se mo facedes a min, gaño. Bueno, pois facemos a ti, tío. Bueno, a ver, Facemos a ti? No. Damos de entrada a Mou, a ver se está xa listo. Imos ver que fai. Veña. A ver que nos trae hoxe o bo de Mou. E falamos... Aí está! Que pasa, Mou? Hoxe non ves afeitado. Hoxe non veño ni afeitado ni con pelo cortado. Grande. A verdade é que ves, parece, non sei, tío, parece que verda, non sei de onde.
de estar con Robinson Crusoe, tío. De algún sitio peor. Sabes estos días no que tens que pensar moito, estás así, sabes? Pois... Tens que pensar moito. Mira Paulo Moi ben, é Teixeira. lo que traes aí, Bou. Oiches, Paulo Teixeira falando moi ben de Como mí. nos vas a sorprender hoxe? Paulo, Hoxe traigo un xoguiño tamén. a ver. Sorpréndenos, Pero vamos. que? Non... Non será tan bueno, chungo así de adivinar tamén. bueno, veremos, a ver que pasa. Bueno, Teño- dalle. 7 preguntas, Dios. son 6 referidas a xogadores de segunda B e unha referida a equipos de preferente, que acabas de ver as clasificacións, entonces, ademais de sabiduría, hai que ter memoria. A ver, Adiante. estás preparado? Dalle gas. Complicado. Estou Veña, arranca. Estou medio arranca. ansioso, tío. Necesito todo o rato. Deixasme arrancar, que sí? Perdón, Veña, dalle, quero dalle. que me digades os 2 equipos da preferente, xa vos digo, son 2 que levan pleno de victorias. Os dous a preferente que levan pleno Todos son victoria. dous. Eu sei, no. O Sofán, Pois sí, o Pontevedra B. O Pontevedra B e outro acabámoslo de ver, tío. Será o Sofán, non? Acabado de ver. O Sofán Pois levaba a 9 puntos. resposta- Non é o Sofán, que A resposta é incorrecta. No, a ver, que estábamos pensando, tío. Pero bueno. non querías ir rápido. Vale, dalle. Mourazos entre cales non son, Mou? Cales son, Mou? claro. O Sarriana, Mourazos eres Sarriana. Sei no fijo, Pois Sarriana. pois eu lemos. Ah, eu Bien. lemos. Eu lemos, é verdade, eu lemos. A parte dixéchelo, cabo, joder. Sí. Esperta, tío. Ah, Pois Va, eu seguinte, lemos. Mou. Como me gusta que falledes que outro día deixastesme en Era ridículo. un para Mou. Veña. Segunda pregunta. Esta é faciliña de todo, Esta xa imos con segunda Joder. vez. Quero que me digades o máximo goleador, nesta tempada, claro, do Racing de Ferrol. Vieito, entre os dous. Será David. Eu, Vai unha pregunta por cada equipo galego, sí, eu penso que David, Vieito. Tirámonos a David. David. Sí. Debe ser David, Sí, é David. David, dixo, non me gustou nada, como dixo. David Rodríguez, estaban falando. David Rodríguez. Sí, Ornitorrinco. O Ornitorrinco. Chama é Ornitorrinco, David. Por qué? Ten cara de Ornitorrinco. Porque ten unha canción que é David Rodríguez. David Rodríguez. Ornitorrinco. Claro. É correcta, Mou. É correcta, é David Rodríguez con 6 chicharros. Ah, Que participa Seis xente no chat, chicharros. un. Con 6 chicharros. Mira, Raúl Corzón. Sí, señor. Este ven comigo ao curso de adestrador. Un fenómeno. Sí, señor. Raúl. Siguiente pregunta. Veña. Quero que me digades o xogador do Deportivo que leva máis minutos disputados nesta tempada. Adianto. Son 1720. Vieito, eu tiraría por Keco Gontán. Eu non. Eu por Granero. Eu tiro Sí, por Granero. eu por Keco Gontán. Podes decir un Veña, eu por distinto, Granero. o que irades. Vale, Total, pois eu Granero, tío. Eu Keco. fallaste os dous. Quen era? Ah! Celso, no. Un do medio No, campo. igual tío. é mellor que estés calado porque está liando, tío. A ver, di. Di máis, sigue dicindo, cabo, sigue dicindo máis. A ver se acerto. Bobú, Sigue dicindo. Claudio Bobú. Non. A ver, dío. Quen é? Mujait. Oh, que buena. Mujai. Sí, señor, neno. É que eu uso nomes centrales, Claro, Mujai estivo Porque expulsado tengo do Granero. partido, expulsaron, non é? Claro. Sí, sí, pero o claro. tipo xoga todo. Acordades vos o primeiro día que me metestes un repaso nas preguntas que vos fixe? Bueno. Ahora home, non tanto. Bueno, vas aprendendo, Mira, o Mo. chiringuito de Depor Porque- teño moi claro, Mujai to Granero, xa o sabían, Pois sí, É señor. que costou lesionado, Claro, certo. Mujai. Imos ca seguinte pregunta. Ora imos a Barreiro, ou a Balaídos, ahora, claro. Adiante. Xogador Eu estou aquí ao lado. máis vello en idade, vello con V, do Celta B. Non vas dar opcións. Barry. Se vou dar? Nada. É Barry. Barry, eu digo Barry. Entre Barry e Markel. Pois... Os digo que Zoran Josipovic. Pois vale. Pois unha pena. Tamén podía ser. Que asqueroso Tamén podía ser. Josipovic, que xogador Canto- tan...
Antes dixeches, cando estabas facendo o xogo, preguntache a Vieito, xogador de 25 anos, e colleu e dixo, Josipovic, e dixen eu, aí vai. A ver, home, Porque Sabía que por aí efectivamente, andaba, Vieito, estamos levando unha tunda que nin dios, Pero Mira. Barry está 25 tamén, creo, non? Mira, pero mira, un é do 95 Claro, claro. e outro é Bueno, do 94. claro. No. Bueno. son cousas, o que hai. Bueno, veña. Mira, di aquí Mira, David César, justo, pois tamén ten 25, pero por que de febreiro xa No, cumpliu? pero el refírese en plan justo, Josipovic. Ah, justo de Claro, efectivamente. efectivamente, Sí, justo. A ver, dalle aí. Bueno, 3-1, non? No, Manu justo. Sí. Manu justo. Xa parecía a mí. Claro, claro. No, Josipovic. Vale. Vale, imos ca siguiente pregunta. Xogador con máis tarxetas, con máis amonestacións do Pontevedra. E xa vos digo que son 6 tarxetas amarelas. Joder, tío, é que nos estános facendo pupita, Vieito. E vou vos dar A ver. unha pista. Vou vos dar unha pista, que vos vexo, é De que tarde xoga, xa. de que xoga? Non é esa pista. A pista é que hai un home no Pontevedra que leva 4 amarelas e unha expulsión, que é Charles. Pois Charles non é, hai outro que ten máis. Tarjetero Charles, Vaya cuidado. chiste. O sea, vaya pista. Eu Charles non iba a Non decir. iba a decir nin de coña, No, Charles. pero eu digo Xisco. Pero non Eu será digo mellor Xisco. dialogar entre nós. Eu creo que Xisco non é, Ainda que pode ser. Xisco, xogador histórico. Eu penso que Non vai é- ser... a ver, aquí- Mira, está, que queres quen dialogar? está? Damián Sabater e quen é outro que xoga no medio? O 14. Como se chama, tío? Sí. Ao mellor estou-me flipando. Bueno, vale, pois Xisco. Decimos Xisco, sí. Non vai ser, Bueno, vou vos facer a manita aquí, Imanol. Imanol, hostia, era Imanol García, tío. No, sí, claro. Claro. Sí, Imanol, claro que Imanol. O 14, Eu tío. sei no porque busquei. O Xa, 14. ela leva seis tarxetas. Se non Leva son, seis mira, tarxetas difico amarelas. coa bola, se non son Churri ou Xisco me rallo. Pois xa ves, tío, era Imanol. Eu Pois hai xa... que mirar. non me acordaba o nome, tío. Pero dixen o 14, mou. Conta como válido. Conta como manita, que levamos ahora mismo. A ver, sigue, dalle. Agora imos ao Bao, un estadio que a min mola mo Bao. O único xogador do Coruxo esta tempada que foi expulsado. Foi expulsado 2 veces e é o único xogador de Coruxo expulsado. E foron 2 as vermellas. Vale. Vieito. Ti que dis, tío? A ver, pensa, Aitor Aspas non foi. Foi Correcto. Foi Crespo, tío. Decimos Crespo pola cara. Non teño nin idea, Penso que foi Crespo. Bueno, no. Sí, Crespo, é Crespo. Crespo, 5. Pablo Crespo. Eso así, correcto. Home, era Crespo, tío, home. Hai que decir correcto, pou. Mira, xa non hai Eso, manita. Bueno, moi sí, ben, moi ben. 5-1. É o que hai, tampouco. 5-1, non, bueno. No, No, 5-2, acertamos 2. 5-2, No. 4-2. eu creo que só acertaste. Acertaste o David Rodríguez e o de Pablo Crespo. Claro, é un 3-2, entón, non? A ver, está ben. No, 4-2. Ben, Va, pero non, 4-2 para Bueno, min. quedamos queda pa máis, volta, pa semana. non hai outra. Queda unha, quedou con Pa Compostela. semana- Ah, A ver, venga. va, o Campos non fallamos. E ahora imos falar que non falla, bueno, ojalá, imos falar dun concreto, que é o do xogador de moda de aquí, Santiago, David Soto. O que toca, meteo, central goleador. Bueno, en que dous equipos, Ai, vale, bien. se me decides un, en que dous equipos xogou Eu Fora de sabémola. Galicia. Sabémola, mou. fora de Galicia. Mira, estás poñendo cara de estar en pantalla escribindo aí en Google. David Soto, tío. A ver, eu sabía que estivera no canteira do Celta, tío. E despois marchou. Eu diría que foi pa un equipo... Vieito, ti tes idea? Tes unha mínima idea? Eu sei que estuvo fora. Unión Sí. Adarve, pode ser. No. Un. Pero sí que pode ser un equipo de Madrid, tío. Ou o de... Extremadura, non sei. Podes tirar un pouco máis para baixo. Dá unha Madrid, pista, tirar. tío. Dá unha pista e despois Unha desa pista tiraremos algo. Unha pista, mira, vou vos dar unha pista. Un é un equipo B, xogou nun equipo B, Ai, sí. Sí. dun equipo que agora mesmo o equipo A milita na segunda división.
ollo que están buscando en Google estos dous. No, a xente eu engaña. sei, no. No, mira no chat. No, No. No Almería, fijo, tío, e no Non se Lorca. poden facer trampas, joder, non se poden facer trampas. No, pero, mira, mira, Era escoita. Agora que o di, porque No, sí. IGT está Un como tiro. Sabe todo. Sí, sabe pero todo. sí que era Almería e Lorca. Almería. Sonábame porque fixe... Eu sei que estuvo... Lorca, claro. E Almería B, tío. Sí, señor. Sonábache, non? Sí. Sonaba. Sí, tío, que, joder, que eu... Fixemos o A mí vídeo sona- de... Metimos a mí as fotos. sonaba que estuvera polo sur, pero... Sí, exacto. Sí. Bueno, Mou, pois moi Por ben, tío. tiña lo que dicir, cabo, que sabes todo, joder, pero Sonábame, non o dis, tío. sonábame. Chegou a manita. Chegou a Claro que manita. dicir, se non o dis é como se non o souberas. Chegou a manita. No, a ver, sonábame, non me iba a sair, sabes? Pero, eu que sei. A ver, Mou, está, acabaches xa. Está Acabei. todo. Acabei. O sea, quedamos como é, 5-3, 5-2. 5-2. 4-2. A semana é volta. 5-2. A semana temos que facer un 3-0 logo. Aí, vale. No, para Para a a semana- semana. Para seguir soñando. Non somos máis de terceira, somos máis especialistas en terceira, Mou. Fixeches trampas. Sí, porque Non de somos preferente- especialistas de nada, home, non engañes a xente, non somos especialistas de nada. Claro que no. Claro que no, tío, é o que hai. Pero se Non me, somos se me nada. po- se me poño rebuscón na terceira poden salir cousas, É que é un tramposo, Mou. Bo, Foi a facer dano. A ver, que a queredes facer? ver, vos facer un xogo, veña, máis fácil, o meu é máis fácil. Cabo trampas. É con 3 opcións, rápido. No, o meu é moi fácil. Un xogo que tedes que adiviñar, vou dar 3 números e tedes que adiviñar que número é o que... Bueno, é o correcto, vale, das preguntas que vos fago. A Pero primeira é... Participen no Estás chat, falando que de- participen no de chat. Dorsales. Estás falando de dorsales. No. Non é de dorsales. Vale. Xa fagos a primeira pregunta xa entendedes, vale? Va. Vale, correcto. En cantos equipos tuvo Rufo polo seu periplo asiático? En 2, en 4 ou en 6? Estuvo 7 tempadas, do 2012 ao 2018. Bueno, En 2 equipos, isto en 4 equipos é unha ou en 6 competición equipos. entre nós dous ou en equipo. É como de antes, podedes ir en equipos Mou, separados. eu como penso queirades. que estivo en Tailandia e despois estivo en un sitio raro, tío. Non sei se na India ou en un sitio rarísimo, rollo Kuala Lumpur, que va, en Kuala Lumpur non, estivo en Filipinas. Estivo en dous ou 4, non o sei. Eu diría 2. Pois eu vou dicir 4 logo. Para ver, ó, vai comigo, tío. Que dis? Que No, é dis? que non me 2 de conta. 4, decides. Bueno, vale, pois eu 2, va. Vale, pois acerta Mou, vai ganando Mou un 0. Estuvo en 4, estuvo no Stallion de Filipinas, Ves, no claro. Global de Singapur, no Rayón de Tailandia e no Songkla tamén de Tailandia. 4 equipos estuvo Rufo. Isto E Seguinte sonaba un pouco día grande para Cabito, Segunda pregunta. Goles que marcou Keko Gontán na súa tempada do Albacete, o ano antes de ir po Eibar, na 2014-2015, que foi a tempada que máis goles anotou tamén da súa carreira. Sabes que? Marcou Que dixo en 35. que eran máis lestas que as miñas, anden. Joder, estas son 3 opcións. Aquí algún está por descarte, Mou. Vamos a ver, en 35 partidos, tempada máis goleadora da vida de Keko. 7 goles, 10 goles ou 14 goles en 35 partidos. Ahora vou respostar eu primeiro, Vale. para quitarche presión. Dixeches de segundo 10 goles, verdad? Dixen 7 de primeiro, 10 de segundo e a terceira opción son 14 Eu goles. estou mirando o chat a ver se aparece YGTM. Eu digo 10, número redondo. Eu digo 7. Vale, pois acerta, cabo, ponse, empata Vamos. ao partido. Vamos, Mou. E vamos cos dúas Vamos. últimas. Vamos cos dúas últimas. Cantos anos ten o adestrador do Silva, Javi Bardanca? 48 anos, 57 anos ou 62 anos? Cantos anos ten Bardanca? O Alex Ferguson do Silva. Eu digo 57. A un... 57. Que dis, Mou? Igual Podes me dicir o mata. mesmo, se queredes. No, é que igual me mata, pero eu tamén diría 57. Escoita, se queres digo eu 48 e diste 57. No, porque en todo caso diría 48, porque así se quedas mal que des ti. A Queres ver, dicir os dous 48? é que pode ser 48, pero eu vou dicir 57. 62 son moitos. É 57, eu creo. Eu digo 57 tamén.
Mira, que o tío cantos anos leva no Silva xa? Leva 12 ou sí, Pero non? non ten 62 nin de coña. É como a meu Se non pai. consérvase moi ben, tío. Ala. A ver, que marcamos logo? 57. Si, dixo o meu mellor gol que Pois- 57, así que 57. Correcto, 57, sí señor, é do 73, Javi Bardanca. Joder, cabo, que se miras no chat non ten gracia, así acertas que todo. vino tío. agora, eu vino agora, tío. Aínda así, facendo trampas, aínda así. Bueno, vamos a ca ver, última. Vamos venga, ca última. o Esta, desempate. o do meu mellor gol seguro que sabes. O do meu mellor gol seguro que sabes. Pero escoita unha supoño. cousa, non podemos contestar o Cantos mesmo. anos? Te contaste o que queiras. Vale. Contestado, que, joder, se credes os dous que é o mismo, Contestas empataredes. ti primeiro, Mou. Sí. Veña, esta vai do Estradense. Cantos anos suman Javicho máis Vicente? 64, 68 ou 72 Eu son de letras. entre os dous xogadores. Como repite, por favor, que vou apuntar aquí, unha suma. Sabes o que Cantos anos Cantos anos suman entre Javicho e Vicente, os Di, xogadores di. do Estradense, os máis veteranos do Estradense? 72. 64, 68 ou 72? 72. Ti que estudias, Mou? Eu? Bueno, moitas cousas, Como, é verdade. como? Non é Escoita, nada escoita, de escoita. números. Dixeche 74, unha das opcións. Non. No, dixen 64, 68 ou 72. Eu 72. Eu tamén rotundo, digo ademais. 70... Espera. Sí, eu tamén 72. É 72, penso. Pois correcto, é 72, sí señor, é 72. Debe poñer esta complicar un poquinho máis. Sí, é que as cifras Teñen- están moi... Javicho 37, Ai, non. 37 e 35, pero cumplen este ano os dous. 37 Javicho, 35 Ostra, eu Vicente. pensei que era maior Vicente, chaval. Cumplen este ano, Quenteime. ainda non cumpliron ningún dos dous. One Club Man, Vicente, Así que sí. Ou non? Leva moitísimos anos no Así- Estradense. Sí, toda a vida. Eu creo que nunca, home, que nos corrixo o do meu mellor gol, pero eu creo que nunca chegou a marchar o Estradense, eu sempre recordo de toda a vida. Bueno. No Callobre e o Estradense. Bueno, pasamos xa a hora de emisión. A min pasouseme voando, non sei a xente. Estamos 30 persoas. Parece vos se comentamos un momento rapidiño sobre o Lugo, un chisco tamén do Celta. Recordamos o do Sí. sorteo e marchamos. Veña, 5 minutos. Vale, porque mirade, primeiro de Sí. todo, imos falar do Lugo. A enquisa de Twitter quedou, tivo 39 votos. Preguntábamos se salvará o Lugo. Puxemos si home ou pinta feo. Houve un 35% para si home e un 64% para pinta feo. A afición non confía neste Lugo, Eu xa dixen a semana pasada, eu non confío no Lugo, a verdade, que o vexo moi mal. Vexo o equipo, Mira. é que non sei. É unha decisión tan controvertida, tío, de botar a Nafti cando mellor estaba o equipo víase serio, víase un equipo que levaba unhas poucas xornadas sin ganar, pero víase que era un equipo serio e sentado atrás. Mira, os de Lugoslavia... E aparte que é un cambio, Sí, perdón, os de aparte pareceme que é un cambio brutal, o sea, foi como pasou con Vázquez e Ruán de la Barrera un pouco, un cambio demasiado drástico. Sí. Entre Os dous de entrenadores que son Lugoslavia, totalmente opostos, casi. os de Lugoslavia din que salvarase pola conta que nos ten. Lugoslavia conta referencia sobre o Lugo. Bueno, Por certo, o meu mellor gol contexto de antes, Vicente, imagino que se refire a Vicente 17 temporadas consecutivas no Estradense. Ollo. E bueno, nada eso, o Lugo mal. Non mereceu perder, según teño entendido, pero mal. Sí, home, a ver, non foi a debacle do outro día do xoves en Moi difícil nas Canarias empeoralo, que sí. bueno. Pero ten moi mala pinta. E bueno, despois tamén creo que lle anularon un gol a Manu Barreiro, que polo visto, que bueno, a mí non A mí non me me pareceu parece falta. ben anulado. Pero bueno, É o que hai. tampouco o equipo non está ben, está claro. E no outro lado da moeda temos o Celta, que o Celta está de 12, con Iago Aspas a un nivel espectacular. Que estará pensando Luis Enrique, por que carallo non o levei? É un espectáculo. Non creo que este pensando, porque senón se o pensara, imagino que o levaría. Bueno, non é só o Aspas, tamén está, por exemplo, Mina é o Mina. máximo, me parece que é o Mira. máximo goleador Sí. Leva deste 8 2021. goles, creo que leva. En 2020, en 2021. Leva 8, sí. Sí, que vos iba a decir? Brais E ningún de penalti. Méndez sorprendente, verdade?
No, un nivel, No, sorprendente eu creo que no, tampouco. eu este rapaz... un xogador que non se... moitos anos... sen sangue total, outro día gañando balóns divididos, levando golpes duros, Pero sabes? é que depende, A min pareceme un Brais espectáculo. depende moito do día. Creo que é do mellor galego que hai, a verdad. Pareceme un espectáculo este chaval. Sí, non A digo ver, que non, eu sí que é refírome, certo que é un pouco eu refírome apático. non polo seu nivel, Claro. senón pola sangue que lle meteu outro día, as gañas que lle meteu outro día que non é habitual velo en Brais Méndez. É un futbolista moi... Ten unha linguaxe Moi corporal... apático. Sí, correcto, pero creo que ten Depende do día tamén, eu creo. moitas cualidades, moitas. Sí, eso ninguén o dubida. Eu creo que Cabo, eu creo que o que diste que depende un pouco do día tamén. Outro Cando día, non van as cousas sí. ben, cando non van as cousas ben, sí que é un tío que sí. Pero cando está o equipo enchufado e tal, véselle, o sea, sí que pelexa. Outro día rillou que flipas. Intento, polo menos. unha das perlas da Madroa, sin Sí. dúbida. E nada, o Celta gañou Sí, un por 3, suposto. moi faciliño un Alavés, que poderíamos estar agora falando outros 10 minutos aquí da situación do Alavés, que hai moitos galegos, e botaríamos unhas risas, ou non, pero é un tema, bueno, é un tema serio. Ao mellor non... Dixo onte Lucas Pérez, non? Que era todo falso, Sí. que non sei a xente no chat se sabe o que pasou aí, pero bueno. Que non sacara o paxariño a pasear, dixo, Claro. basicamente. Exacto. Bueno, que máis? Para de... É que vos ia dicir, vos pensades, tamén eu digo a xente que non está vendo, credes que o Celta se pode meter en Europa? Se o séptimo vai a Europa. Era a enquisa que íbamos facer hoxe. Ahora mismo está a... Eu, Está a 5 ou 6 puntos. eu creo que non, pero non... Creo que non porque queda pouco e está longe. Xa un último partido na casa contra o Betis, poden ganar o gol a Verás. Mou Pero bueno, máis é complicado. Mou máis eu dixemos que non outro día. Eu vou seguir dicindo que non, pero sí que ten opcións, Eu sigo dicindo que non. Opcións ten, claro. Moitas opcións, a ver, moitas. Creo que É creo que complicado. están con 45, se non me equivoco, Villarreal, Real Sociedade, pode ser. Sí, a ver como lle vai. Sí. E o Celta creo que Ahora ten ya ten que xogar mañán aínda. Cantos puntos ten o Celta? 37. 37 si, os outros 40, creo que ten a Real 45, o Betis 46, creo. Mira, Son moitos puntos. eu din creo, no chat pero bueno. que a Lucas Pérez ven no Racing de Ferrol, co seu amigo Tino Fernández. Imagina, cuidado Lucas Pérez na Pois, malata, Recital. Nin tan mal para o Racing. E bueno, que imos pechando o directo. Levamos un Que orilla. opinades? Imos pechando. Que opinades Recordamos- do Joselu para o Celta o ano que ven? Pregunta David César. Claro, nós xa o comentábamos en Twitter que falouse de Joselu para o Celta. Na miña opinión sería unha fichaxe moi boa, porque Joselu é un dianteiro que Moi boa. gaña moitos balóns aéreos, o que máis gaña de toda a liga. Aporta goles, aporta cousiñas Joselu, moi ben de espaldas. A min pareceríame genial. Sí, a parte que chegaría a coste cero, que esta Sí. tempada co tema do Covid, o Celta se dixo que non iba a facer esforzos grandes, se descendo a vez, chega gratis. O E de bueno, creo que Silleda. se falaron con eles, houve contactos. Que por certo hai que O do comentar, Bar Triana, sí, hai señor. que comentar que Vieito xogou contra Joselu. Efectivamente, Que recordas efectivamente, daqueles hai un tempos? esporte- Que nos contas deses momentos, Vieito? Pouco recordo. Mira, recordo que José Lu empezou a xogar de porteiro. E era moi bo porteiro. O que pasa é que un día algún adestrador se lle ocorreu poñelo arriba e foi Un iluminado. buenísimo. Pero tamén teño que decir que había un xogador, José Lu era un ano máis que a min. E había un xogador dun ano menos que era o mellor do Silleda. O mellor do Silleda non era José Lu, era un xogador que tiña a miña idade un ano menos que José Lu. Moi boísimo. Acordaste do nome? Non sei... Sí, claro, Martín, chámase. O tío estuvo no Conxo, despois estuvo no Compos en preferente, bueno, andivo por aí. Temos Agora que- non sei se está xogando, hasta fai pouco estaba xogando por aí en terceiro, en preferente. Sí, señor. Había que botarlle un ollo. Bueno, que lle pasou? Mou, escoitas? Bo xogador. Sí. Pois eso, recordamos o do sorteo, Sí, logo, mira, cabo. temos aquí a imaxe do sorteo. Petamos conexión. Sí, e pechamos conexión, nada, dicirvos que a semana que ven vai ser un gran directo porque imos facer o sorteo en vivo da camiseta, esta camiseta tan chula de Non Vale Furar, na que está participando moitísima xente, tanto en Instagram como en Twitter, así que nada, seguide participando porque ata luns día 12 tedes tempo. Ata aquí, non? Todo Ata aquí chegamos, e despois ainda viremos con máis sorteos que temos outro aí.
Buf. Sí, sí. Chavales, outro que temos Buf. aí. A min ese outro flipar. volveme tolo, Sí, tío. aquí máis Non sabemos se sortealo ou quedar nós con el, pero como somos tres non Sí, lo sí. podemos partir en tres, Mira, entón Pero, habrá que coño, sortealo. unhas tixeiras, tío. Bueno, Sí. pois nada, Bueno. xente, un placer tervos aí. Hoxe estivemos bastantes persoas, estivemos todo o rato rozando os 30 e tal. Bastante ben, Sí. Moi contentos Sí, moi ben. de que A verdade é estedes que aí. é todo un placer. Esperamos eso, o que decimos sempre, esperamos facelo cada día un pouquiño mellor, que vos guste e pasar un bo rato todos xuntos, que a nós encántanos isto e para nós é todo un placer que Sí. estedes aí. Eu pasei no moi ben, non sei vos, chavales. Sempre. Eu menos cando xoguei o xogo ese que tu xetes ti tamén. A mí, eu aí foi cando mellor o pasei. xa. Bueno, non me galeo, pero como parecía pensar que xa que... Bueno, Militao pechamos. xogaría no Arenteiro, di aquí Xoel Laya, que o mítico meme de Militao ao Arenteiro, molaría, Non, Limitado. Bueno, limitado, sí Non señor. Oxe xogou non ben, xogaría no Arenteiro. Non xogaría no Arenteiro. Bueno, cortamos transmisión entón. Bueno. Moitas grazas a todos. Xa sabedes, deixade un like, axudades un montón. Suscribídevos se non o estades. Moitas grazas. E Vémonos. así ir dando caña. Queredes pechalo vos con... Vémonos, chicos. Vémonos no próximo. Eu sí, eu quero. Mou, pecha aí con unha frase lapidaria das túas. No, Así, unha Ca frase para a mítica, tío, historia. do fútbol. Eu vou dicir 6 palabras, creo que son. Así Vale, contando. 6 palabras e pechamos. Pechamos con estas, Va, Mou, non gas. decisiones. Sin presión, Adiante, pero non Mou. decisiones. Adiante, Mou. Pero necesito unha entrada antes deso, non sabedes do que estou falando. Ahora xa se lle foi a Vieito. Puf. Puxose moi nervioso, moi Bueno, va, pois nervioso. mira, Mou, despedimos ti máis eu. Ostra, ahora eu son, mira, ahora se estades vendo en directo, ahora eu son Vieito. Ah, non, xa está outra vez. Bueno, onde seguiremos falando do fútbol. No. Que máis nos gusta. Ai, Dios. É que No, claro, estou moi pero- acostumbrado. Espera, va, perdón. Ímolo cerrar ben, que sempre estou acostumbrado a Non, facelo. foise, Que faga non? Vieito. Vieito, despide con Mou, a mítica frase. Por onde empezo? A mítica. Vémonos no próximo vídeo de Non Vale Furar. Claro, Ah, xa en está. vemos. Sí, veña. En vemos. Vale. Eses eran esas as seis Sí, palabras. veña, Claro. e Modi o fútbol, onde Vale, seguimos vale, falando, vale. onde seguimos falando. Vémonos no próximo vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta. Moi Con ben. nove. Aí están as 6 e unhas cuantas máis. Pero vamos.